Ás 12 da mañá do pasado sábado, os máis cativos da casa tiñan unha cita na Biblioteca Municipal de Chantada a que non faltaron. O grupo Migallas Teatro foi o encargado de levar aos rapaces unha selección de contos, ademais de facerlles pasar un bo anaco con música, acompañados por un acordeón. O público estivo moi entregado e as rapazas de Migallas Teatro entretiveron boa parte da mañá aos cativos, dende os máis pequenos ata os máis maiores. Esta actividade encádrase dentro do ciclo de contacontos que organizou a Biblioteca Municipal para conmemorar o mes dos libros e das letras galegas, no que cada fin de semana do mes de maio se levou a cabo unha actividade diferente na biblioteca.